Olas, aí que estamos ca última entrega de Cocanle, o programa que xa chega as novas de medio ambiente e activismo do país, difícil de atopar nos medios de comunicación convencionais. Hoxe traémosvos, mentres preparamos un monográfico sobre o cumio do clima, un resumo das accións ecoloxistas e sociais que tiveron lugar co remate do verán e co comezo do novo curso. Mobilizacións que amosan que sí que hai músculo para frear tanta degradación. Son imaxes da concentración que houbo en Vigo e na Coruña o pasado mes de outubro para pedir un tren público, social e sostible. Denuncian que a alta velocidade levou moitos cartos públicos cun grande impacto ambiental e enerxético, acelerando o illamento do rural. Esta concepción do transporte, din, afástase do papel de prestación de servizo público, de vertebración de todo o país. Denuncian que en Galicia esteamos asistindo á supresión de moitos trens rexionais e a unha acelerada deterioración dos poucos que quedan, menos liñas e menos horarios. Reivindican un ferrocarril como un dos medios de transporte con menos emisións, eixo dunha mobilidade sostible e do equilibrio territorial. Social, un ferrocarril que vertebre o territorio contra as políticas que ata agora están a levar a efecto no goberno estatal tendente xa a potenciar a alta velocidade a que absorbe un 70% dos investimentos deixando única e exclusivamente un 30% por resto do ferrocarril convencional. Así, o que está a acontecer que determinadas líneas convencionais, como a liña Vigo-Ourense-Monforte-Ponferrada, a liña Ferrol-Coruña, a liña Ferrol-Ribadeo, as liñas Coruña-Lugo, pois estén agora mesmo en unha situación moi precaria. Xa sabemos, a gandería intensiva contamina a auga, a terra e o aire, e non deixa de medrar. Mais que gandería é xa unha industria na que o que importa non é a calidade da carne, senón producir moita, moi rápido e a prezos moi baratos, deixando os gandeiros co mínimo beneficio posible. Todo isto está a provocar graves prexuízos medioambientais e sociais nos territorios nos que se está espallando rapidamente. Sábeno ben na Limia, onde a falta dunha correcta xestión dos residuos das máis de 400 granxas, na súa inmensa maioría de Coren, os xurros ciscanse sen control, deixando os pozos, moitos deles mesmo empregados para o consumo humano, con máis de 50 miligramos de nitratos ao litro, o máximo permitido pola Unión Europea. Contaminan e non pasa nada. As administracións miran por outro lado. Por isto, o pasado mes de outubro, a coordinadora Stop Gandería Industrial organizou accións en todo o Estado para denunciar a proliferación de macrogranxas e pedir un cambio de modelo. En Galicia sumáronse a esta convocatoria a plataforma Auga Limpa Xa, Greenpeace, Ecoloxistas en Acción e o Movemento Ecoloxista da Limia. Pediron diante da Delegación de Medio Rural en Ourense unha moratoria con cesión de licencias para as máis granxas. A Limia non atura máis carga gandeira. Bueno, pois hoxe estamos aquí na Delegación Territorial de Medio Rural de Ourense para pedir unha moratoria a gandería industrial, especialmente en zonas como a Limia, que é un dos puntos negros de contaminación por nitratos debido a gandería industrial en Galicia. Estou con Manuel da Limia, que trouxe unhas mostras de auga dun acuífero da Limia, dunha zona que ademais estaba consumindo a xente, que estivo consumindo a xente durante anos. E Manuel ten nas súas mans un medidor de nitratos de unha campaña estatal que se está facendo diversas plataformas veciñais de todo o Estado para medir os nitratos das súas augas, dos seus pozos e da auga que están bebendo, e vamos agora a medir entón a auga que trouxemos da Limia, cantos nitratos nos dan. Manuel trouxo estas mostras, se bota un pouquiño de auga na... Esta é auga dun pozo de unha vivienda dos arredores de Sitio. Vamos comprobar a cantidade de nitratos que ten con este aparatiño que tende a medir, por certo, menos cantidad da que realmente sería. O aparato nos está dando 260 partes por millón. Hai que ter en conta que o límite para consumo humano son 50, por lo tanto estamos tendo máis de 5 veces máis, entre 5 e 6 veces máis do que se aconsella para consumo humano. É unha auga totalmente contaminada, mala para a saúde, por efecto, sobre todo, da gandería industrial. E o problema é que toda a chaira da Limia
está contaminada. Todos os pozos da chaira teñen un alto índice de concentración de nitratos e a pesar delo se siguen autorizando a ampliación de novas industrias porcinas. Isto é máis grave. Cando o Conselleiro da Agricultura prometeu, ainda non hai moito, que iba a reducir a carga gandeira da liña e que iba a tomar medidas e que non se podía botar máis xurro na liña. Pois hoxe estáse tramitando unha granxa de 8.000 contos. Por eso a gandería industrial envelena non só o planeta, sino tamén as persoas. Correcto. Pois eso. Auga limpa xa. Auga limpa xa. Ecoloxistas en Acción presentou o Concello de Vigo e Augas de Galicia un plan de renaturalización e restauración ambiental do río Lagares ao seu paso pola cidade de Vigo. O Lagares sufriu en gran medida os efectos asociados ao desenvolvemento e á industrialización da cidade, padecendo a calidade das augas, a morfoloxía do seu leito e a vexetación das súas ribeiras. Destruíronse ademais hábitats acuáticos e fluviais, con episodios de contaminación por verteduras e colonización de especies invasoras. Nunha rolda de prensa, Ecoloxistas en Acción expuxeron este proxecto co que pretenden mellorar a función natural do ecosistema asociado ao río Lagares e dotar a este treito dunha maior calidade ecolóxica e paisaxística. A recuperación ambiental e paisaxística do Lagares pensamos que é unha mostra respecto a cada contorna, buscamos incrementar o seu valor natural no ecosistema fluvial e potenciarlo como corredor verde. No seu percorrido, entre os restos de prados, por exemplo, en Sárdoma, espazos urbanizados, que pasan por Balaídos, e o litoral da praia de Sárdoma. Por iso, Ecoloxistas en Acción elaborou, o que presentamos hoxe, o Plan de Naturalización e Restauración Ambiental do río Lagares ao seu paso pola cidade de Vigo, para devolver ao noso río o aspecto dun curso fluvial máis natural, que incrementaría os seus valores ambientais e paisaxísticos, creando unha área natural que seguirían utilizando a diario moitos vecinos como espacio de paseo. Na actualidade, no río Lagares identificamos os seguintes problemas ambientales. A ocupación da súa chaira aluvial, do espacio inundable, por innumerables usos urbanos adyacentes, como foi o caso do Estado propietario de Balaídos. Destrucción dos hábitats fluviais e acuáticos. Incremento do perigo por inundación nestas zonas, como por desgracia temos comprobado en moitas ocasiones que chove en Vigo e temos inundacións en retorno de Balaídos polas crecidas precisamente do Lagares. Encanamento entre muros en varios tramos, o que resta na actualidade empeora o funcionamento do río frente a estes episodios que comentábamos antes de inundacións e asolagamentos. A fragmentación ecolóxica do seu curso, a difícil continuidade no espacio verde debido á presenza de múltiples infraestructuras e usos urbanos, o Lagares está seccionado no seu curso. A colonización por distintas especies exóticas invasoras, en detrimento de vegetación autóctona. Episodios periódicos de contaminación, asociados a verteduras de zonas que non están ben conectadas á rede de saneamento, fallos na propia rede de saneamento. Convén lembrar que hai moitas zonas industriais, na zona de Comesaña, por exemplo, o paso do río Lagares. E tamén contaminación acústica, precisamente por a presencia de infraestructuras, como pode ser a propia A55, a Nacional 120, que inciden nun forte ruido en moitas zonas deste tramo do Lagares. Para iso propoñemos, vamos utilizar as liñas xerais a proposta que presentamos hoxe, que aparece no informe, un conjunto de pequenas actuacións, non se trata de emprender unha gran actuación, son pequenas intervencións que axudarían a resolver estes problemas e poner en valor o espacio natural por Lagares. Malia os esforzos da loita por unha xustiza climática, seguimos moi lonxe de escoitar a ciencia e de protexer o presente e o futuro medioambiental. Por iso, concienciar sobre esta urxencia e crear masa social é o que pretenden coas movilizacións desenvolvidas o pasado 24 de setembro. Piden que todos os gobernos, principalmente os máis contaminantes, asuman as súas responsabilidades e cumpran a lei para iniciar canto antes a transición económica e enerxética que a ciencia e a xustiza social exixen. Activistas galegos e de todo o mundo pediron deste xeito medidas concretas e eficaces para responder á actual crise climática. É imperativo que o Goberno aprobe os instrumentos jurídicos con maior ambición climática para salvaguardar o medio ambiente e os dereitos fundamentais da ciudadanía. Este litixo por o clima é unha acción máis, que ten a misión de asegurar o cumprimento dos compromisos establecidos no Acordo de París, seguindo as recomendacións da comunidade científica internacional, para limitar de forma eficaz a emisión de gases de efecto invernadoiro e non superar o grado medio de temperatura global. O Goberno está a violentar os dereitos fundamentais das xeracións actuais e futuras, da mesma forma que xa aconteceu en litixios anteriores en Holanda, en Francia e en Alemanha. Non se trata de escoller entre desenvolvemento económico e medio ambiente, senón antepor a un proxecto novo de país,
no que entendemos que sen salvaguardar o medio ambiente e o clima non teremos un futuro digno. Non nos podemos permitir medidas tintas cando está tanto en xogo, cando aínda podemos evitar tantas catástrofes e sufrimento. O clima deféndese, goberne quen goberne. Goberne quen goberne, o clima deféndese, goberne quen goberne, o clima deféndese, goberne quen goberne, o clima deféndese, goberne quen goberne, o clima deféndese. Ecoloxistas en Acción e Greenpeace denuncian que o Concello de Vigo aínda non presentou unha zona de baixas emisións para cumprir coa Lei de Cambio Climático. Nun acto na Semana Europea da Mobilidade, as dúas organizacións ecoloxistas demandaron políticas ambiciosas para promover a mobilidade activa e a loita contra o cambio climático. Lembraron que a recente legislación obriga a implantar de inmediato zonas de baixas emisións en cidades de máis de 50.000 habitantes antes de 2023. Con isto preténdense paliar os problemas da mala calidade do aire das cidades, tamén a de Vigo, que nunha elevada proporción derivan do tráfico motorizado. Que ocorre nas nosas cidades e que ocorre en Vigo? Que dedicamos aproximadamente o 80% do espacio urbano non construído, dedicámoslo aos coches, en forma de estradas, en forma de estacionamentos, incluso o subsolo, non? Dedicamos en aparcadoiros públicos, en túneles. Eso é o que dedicamos aos nosos coches. E o que vimos a reclamar aquí, sobre todo, é un cambio neste diseño que poña as persoas no centro, non? De feito, sin as aglomeracións urbanas, que hoxe o 80% da poboación mundial, bueno, a nivel global probablemente o 55%, no Estado español o 80% da poboación xa vive en grandes aglomeracións urbanas, non existiría o cambio climático. As cidades son as grandes xeradoras de residuos, consumen máis de 2/3 da enerxía a nivel mundial e xeran o 70% das nosas emisións. Por eso nas cidades son os grandes axentes de cambio, porque é onde vive a meirande parte da poboación, non? Cousas moi simples, pedimos, por exemplo, que se expandan vías para bicicletas e vías peonís, pedimos que se organicen de forma máis ampla mercados e cooperativas de alimentos de proximidade, pedimos que se amplíen as zonas verdes, que se creen novas zonas verdes no centro da cidade, non só como espacios de ocio para ir a pasar o domingo. Pedimos que se invirta en eficiencia enerxética. As cidades poden producir moitísima da nosa enerxía, temos milleiros de tellados que poderían producir a enerxía e non esnatizar parte dos nosos espacios naturais, non? Seguimos rematando, como nos gusta, en positivo, amosando que sí que hai outros xeitos de consumir, de vivir, sí que hai alternativas. Viuse ben na Mostra do Posible, unha vez máis, en Cangas, un encontro de entidades de economía solidaria e movementos sociais que leva vivo dende o 2017. Escoitamos a David Esperón, coordinador da Mostra do Posible. Pois presentar a Mostra do Posible. A Mostra do Posible, os objetivos que queremos transmitir coa mostra é que existen alternativas para consumir de xeito responsable e para transformar a sociedade en diferentes ámbitos, por exemplo, a telefonía, a enerxía, no caso de Nosa Enerxía e outras cooperativas enerxéticas tamén, non? Pero tamén nas finanzas, nos seguros, o sea, o teu banco, o teu seguro do teu fogar ou do teu coche pode estar cunha empresa comprometida con respecto ao medio ambiente e tamén coa cooperación con outras entidades que pensan deste xeito, non? Con potencializar pois, ese mercado social, ese mercado diferente ao que estamos acostumbrados e que ten unha perspectiva de transformación social, non? Eso no que respecta a Mostra do Posible, un pouco esos son os objetivos, que sirva como espacio de encontro, como un sitio para visualizar as propostas que cada colectivo defende. Imos escoitar agora unha valoración que fai o responsable de que exista esta Mostra do Posible de como foi este ano. Os últimos anos vimos facendo a Escola das Economías Transformadoras. Este ano pois, tivemos a participación de Antonio Turiel, de Alicia Valero, de Pilar Alguacil, fíxose unha ponencia sobre monedas sociais, sobre decrecemento, sobre o mercado social galego. Pois despois de escoitar David, pouco máis que engadir. Temos varios sinais que nos están indicando que este sistema depredador é insostible. Iniciativas como a Mostra do Posible amosan que hai outros xeitos de estar no mundo, de camiñar, de mercar, de actuar, de relacionarse cos demais. O sistema interésalle agochar todas estas voces discordantes, pero a velas hainas, e como di David, moitas máis do que parece. Escoitalas, unilas e resistir pode ser o primeiro paso pro cambio.
Ata o vindeiro Cocanle.